Malas novas para o mundo do motor. A escudería Berberecho, organizadora do Rally de Noia, vén de comunicar novamente a suspensión da 36ª edición desta mítica proba, que ia disputarse os días 14, 15 e 16 de maio. Nun comunicado oficial feito público na súa páxina web e tamén nas redes sociais, a entidade decidiu tomar esta decisión ante os novos casos positivos de COVID detectados nas últimas semanas na vila, e o de negárselle tamén a autorización correspondente por parte do Concello. Dende a escudería Berberecho piden disculpas a todo aquel que poida sentirse prexudicado por esta decisión, tanto participantes como a patrocinadores e público en xeral. A Xunta Directiva informou tamén de que permanece á espera de que por parte da Federación Galega de Automobilismo lle brinden novas datas, por se existise a posibilidade de celebrar a proba máis adiante, ou pola contra se volve suspender definitivamente, como acontecera coa edición do ano pasado.